Eu creo que é unha forma de actuar en política cortoplacista total, que non lle vai dar máis rendimento que eso, salir a arranxar pequenas cousiñas e poder salir do paso a curto plazo, pero que a medio prazo é malísimo para o concello. E máis, está nunha situación mala a nivel orzamentario por culpa de Montoro. E digo por culpa de Montoro porque hai, o concello ten cartos, pero non ten, ten remanente positivo de tesorería, pero non pode redistribuílo nas partidas económicas. Que se non, estaba sin presupuesto hasta toda a legislatura e sin interés ningún en aprobalo. Porque se poden facer cuestións técnicas, non? Modificacións de crédito por resolucións da alcaldía, se pode trampear. E o que non se pode trampear, ou non interese solucionar, se lle bota culpa a oposición, é que non teño presupuesto. Un método bueno, maravilloso. Lo que no existe, como analizamos ahora, son los presupuestos municipales, pero sí hay presupuestos generales del Estado, ¿no? En relación a la comarca, señor Polo, ¿qué valoración hace de esas cuentas publicadas recientemente, ¿no? Los orzamentos siguen teimando a nivel xeral nunha línea de recorte, ¿no? Unha línea que é antixente. Es decir, favorece a banca, pode favorecer as grandes empresas, pero non favorece a maioría da xente. No caso da nosa comarca, bueno, e no caso dos galegos e das galegas, non os favorece para nada, porque as pensións, por exemplo, non se revalorizan. Se temos as pensións máis baixas e se revalorizan un 0,25, é evidente que os das pensións máis baixas van a seguir cobrando, desgraciadamente, menos, non? Son os orzamentos que abondan nos recortes, en libros, en becas, en todo, en todos os servicios públicos en xeral. Entón, eso non vai favorecer para nada salir da crise. Na nosa comarca, tampouco vai favorecer que salir da crise, porque non reforza ningún sistema, ningún sector productivo concreto, nin nas infraestructuras lle dá un pulo de ningún tipo, é dicir, o tren ao Porto Exterior, por exemplo, ou o tren Ferrol-Coruña, se queda no que está, unha cousa de longo recorrido, pero non se mellora para nada esas infraestructuras, é dicir, non se dá un pulo real a o que nós temos, digamos, como infraestructuras na comarca do Estado para poder facer isto máis competitivo e con máis capacidade de crear riqueza, non? Pero non se actúa no naval, que é o que é gravísimo, non? Non existe nada para o dique flotante, nada para a Sexta Fragata, unha partida para 2015, non? Unha previsión, que son previsións que son irreais. E despois, incluso, cando se orzamenta, hai unha forma que é facer trampa, maravillosa, tipo de orzamentar 20 millóns de euros para unha obra concreta, logo nunha faz, sobrenche 20 millóns de euros. Entón, faz orzamento que teña un remanente positivo ao final do exercicio moito maior, non? Ou orzamentas unha cantidad de dinheiro para facer un proxecto, un estudio técnico e tal, e só e ao final de ano licitas a primeira parte co cal te sobra todo o demais. O orzamento é malo por as dúas cuestións, non? Unha, porque non ataca os puntos claves para que a nosa comarca despegue, porque os sectores productivos, principalmente a ría, tanto marisqueo como naval, non lle resolve os problemas. Chegar a ter a desfachatez que orzamenta como ingreso, como inversión, a Edar. Cando esa Edar, apagan Ferrol e Narón. Nunha parte moi importante. E o resto, bueno, aí sabe máis en Ferrol e Narón de como está o tema, non? Pero aparece a aportación que fan os concellos con inversión do Estado, que xa é vendernos a moto dúas veces, non? O dinheiro da xente de Ferrol e de Narón que che digan que o Estado financia aquí, non? Entón, bueno, os orzamentos en ese sentido non resolven nada. E no do naval é un abandono, un pasotismo e un non querer darnos ningún futuro. Isto, a única solución é cambiálo, pero de arriba a baixo, non? Está claro que as políticas do Partido Popular non van facer que isto millore en anos. Hablaba ahora del sector naval, precisamente esta semana el presidente de la SEPI, Ramón Aguirre, a petición del Bloque Nacionalista Galego en el Congreso, precisamente hablaba de una situación económica muy preocupante en Navantia y hacía alusión a términos como, por ejemplo, nubes negras o incluso la necesidad de ayudas adicionales, ¿no? En el caso de que la situación pues, fuese como describía Ramón Aguirre, ¿no? Bueno, ¿qué valoración se hace desde el BNG de FN de estas declaraciones? A Ramón Aguirre había que destituirlo.
Porque un señor que é presidente de unha sociedade estatal de participacións industriais, é dicir, o responsable político das empresas públicas, non pode ser o señor que carreta as malas noticias. Terán que ser a persoa que se diga que terá que xestionar e mandar xestionar, en este caso en Navantia, carteira de pedidos, xestionar o levantamento do veto, é dicir, cuestións que son fundamentais. Moverse, se hai algo con México realmente en relación a todo aquilo de penes que para nós, eu xa creo que o dixen en esta casa, en outras ocasións, a mí me parece todo un bluff. Me parecía fai un ano, porque cando alguén non ensina un contrato é que non hai nada. Porque, porque pode ter cláusulas, pode ter o que se queira, pero se poden recortar incluso as partes que non se podan ensinar. Non hai nada de nada. Desgraciadamente non hai nada de nada. Entón, claro, se nos trasladan datas a futuro, de para o mes, para o mes, para o mes, e así levamos máis dun ano co de Pemex. Moito máis co do tema do dique flotante. E nos, de Bregas, seguimos reclamando dúas cuestións. Levantamento do veto e soberanía. Porque se nos tivéramos capacidade de decisión desde Galiza sobre o sector naval, pero capacidade de decisión, non o que fai Feijó, porque Feijó non manda nada. Larga, fala, pero non ten capacidade real de decisión. Non quixo entrar que a Xunta participase no Consello de Administración de Navantia. Non quere. Ten unha lei, a lei aprobada por unanimidade, presentada por unha iniciativa legislativa popular, que é a Lei do Sector Naval de Galiza, que lle permite, que lle ten competencia plena en industria, e lle permite pedir a participar no Consello de Administración de Navantia, e pasa. Entón, claro, cando un pasa do que pode facer e o único que fai é vender fume, claro, evidentemente, pero a xente come de traballar. Se a xente vive de traballar nesta comarca e a xente desta comarca sabe traballar no naval. Entón, o que non pode ser baixo ningún concepto é que se nos vendan motos. Eu o que sei positivamente é que mañán pola mañán o Bloque Nacionalista Galego vai facer unha acción de reclamación de dereito a producir barcos aquí nesta comarca, que Astano e Bazán podan traballar, que podan facer barcos. Iso require levantamento do veto e capacidade de decidir. Nós temos que ter capacidade de decidir, e a capacidade de decidir tamén ten que ver cos sectores productivos, porque se Galiza tivese capacidade de decidir, tivese soberanía, poderíamos ter negociado cuestións. E eu ponho un exemplo además clarísimo: o centro de reparacións de Navantia. E eu non entendo moito do naval, pero o centro de reparacións de Navantia é a única parte da empresa que depende de Ferrol, que non depende de Madrid. Pois esa parte é positiva. Esa parte xestiona e traballa, e aí entran barcos a reparar. E non é en Madrid onde se fai eso. Home, eu creo que a xente do naval, e que traballou e que ten que ver algo, eu creo que se lle saen os colores ao ver que se firma un contrato dunha reparación con Fernández Tapias. Firmar un contrato dunha reparación, vamos, é como si na Citroën en Vigo firman que van cambiar as rodas a un Picasso. A ver, de que estamos falando? Todo importante, pero os centros de reparacións en Ferrol, ainda con todas as deficiencias que ten por parte da propia Navantia, é eficiente, traballa. Se demostra na práctica real que o centro, coa súa propia xestión, está sacando adiante traballos, e aí non creo que todo o que entra en Navantia a reparar entre pola xestión da SEPI nin da propia Navantia en Madrid. Entra pola xestión polo bon facer do propio estaleiro. Entón, e ese é un exemplo clarísimo que se nos deixan traballar, non sabemos traballar. E é o que reclama o BNG. Por iso, mañá, nos vamos facer un acto importante desde o punto de vista de marcar posición. Nos temos que seguir exixindo, ainda que o 2015 parece que está cerca, hai que exixir o levantamento do veto. A situación crítica desta comarca é tal que os datos de desemprego, a pesar da emigración da xuventude, siguen crecendo. Fene sigue tendo 1.400 persoas no desemprego, perdendo poboación. Como se explica iso? Porque cada día siguen vindo xente para casa, non? E a finales de ano, en Navantia de empresas auxiliares, non queda, vamos, ninguén. En Navantia, Ferrol. En Navantia, Fene xa, eso xa é unha desolación, non? Entón, eu creo que non vale
non vale tomar yo pelo máis a cidadanía. Montoro en marzo dixo, ou en marzo non, a principios do ano dixo que en marzo estábamos cortando chapas. Claro, a chapa debe ser a cara que ten Montoro, porque, claro, non dixo marzo de que ano, entón se salva, non? Pero é impresentable, é impresentable. É impresentable que cargos públicos que tiñan que traballar e xestionar, que se dediquen a isto, non? E, bueno, a situación do Naval é dramática, pero sobre todo é dramática a situación da xente que traballaba e vivía de traballar no Naval, non? Pues veremos cómo evoluciona ese sector y además teniendo en cuenta esa fecha que se daba últimamente, ¿no? Ese 27 de noviembre que se supone que se dará a conocer la adjudicación de los floteles de Pemex. Manuel Polo, portavoz del BNG en FENE, gracias por haber estado aquí esta tarde. Muchas gracias a vos. Y a ustedes también, gracias por su atención. Nosotros lo dejamos aquí, volvemos el próximo día con otro invitado para seguir hablando de la actualidad de Ferrol y su comarca en estos tiempos difíciles. Buenas tardes, hasta luego.